O Surfing de Lérez celebra a súa 8ª edición entre os días 13 e 16 de xuño, que será o día forte. A Romaría do Rock terá lugar na Illa das Esculturas con actividades de todo tipo que se desenvolverán entre as 12 do mediodía e a 1 da madrugada. Público de todas as idades poderá desfrutar de teatro, obradoiros, maxia e, por suposto, concertos. Este ano destacan as propostas para os máis cativos, que terán lugar na zona infantil con carpa e que converten o festival nunha oferta de ocio para toda a familia. Tamén unha forma de trasladar que os festivais non teñen que ser de madrugada e para adultos resistentes que estén en plena forma física e que o día seguinte non teñan que madrugar, senón que se poden facer festivais, se pode facer actividades, se pode facer teatro, se pode facer música durante todo o día e que iso permite que podan ir os públicos máis variados. Ademais dun espazo no que actuarán nenos e nenas, o festival conta con 2 escenarios no que se irán alternando os distintos grupos, todos eles galegos agás Ángeles Tánic. Tocarán Terbutalina, Agorafobia, De la Cazans, Eladio y los seres queridos, La Casa de los Ingleses ou Furious Monkey House. Tamén actuarán Flip Coral, Oyatolá, The Trunks, Sul MacLean and Positive Bang, Escuchando Elefantes, The Limbos, Mad Martin Trio e La Duendeta. Como prólogo do día grande, o día 13 serán os concertos de Folk Pound e Esteban Emanuel na Sala Karma e o día 14 será a quenda de Manueles en El Pequeño e de Matt and the Peabody Ducks na Sala Karma. Completará este anticipo do festival unha xornada infantil polas rúas e prazas da cidade o venres día 15. O Surfing de Lérez terá, como todos os anos, unha vertente solidaria. A entrada é gratuita, pero a organización pide aos asistentes que doen alimentos para a rede axuda. Leite, galletas, café, cacao, azucre, rollos de higiene e que non, por favor, que a xente non traia nin pasta, nin arroz, nin legumes, porque teñen os almacéns cheos diso. Piden, por favor, que cada un traia o que poida, evidentemente, pero que as necesidades agora mesmo van a ser todas estas cousas. Ademais da recollida de alimentos, este ano farán tamén colleita de tapóns a través de la Taponeta Solidaria, que serán entregados a Amigos de Galicia para a financiación de tratamentos de nenos con discapacidades.